Pois estivemos aquí asinando discos pola tarde, presentando o noso último e derradeiro álbum, e agora dentro de media horiña ou así, imos estar aquí no escenario Carpa, pois tocando 4 ou 5 cancións deste novo disco de estreno. Sí, habrá algo de todo, non, pero non queremos asinar todas as cartas tampouco porque o día 5 estamos en Capitol, pero bueno, algo que era aí do novo e moi ilusionado. Pois o disco, a ver, é un disco de despedida e, claro, a responsabilidade pois era enorme. Estamos moi satisfeitos que a resposta que está tendo a xente e tamén estamos satisfeitos en líneas xerais de como nos quedou o último disco, porque había moitos nervos e é un disco que penso que pois resume a esencia de Nao destes últimos 13 anos e grabado a camiño entre Euskadi e Galiza, bueno. O único nervo que temos agora é o de Rebelión, que nos colabora estupendamente en un tema. Foi un curro, a verdad, complexo, pero moi bonito, e o máis importante é que chegamos ao final pues, teos de ilusión, de gañas de que lle guste a xente, e eso, con gañas de tocalo e de defendelo en directo, que é onde mellor nos movemos. Nada, moitísimas grazas a GZ Música por todos estos anos cubrindo unha banda como Nao, facendo que saliéramos nos medios, cando os medios oficiais non nos daban cobertura de ningún tipo, pois sempre era gusto que a esa xente que se atreve e que faga o que fixestes vos e o que laves facendo todos estes anos, porque é imprescindible para que a cultura siga vivo, sobre todo esta contracultura que é que defendemos nós. Está todo dito,